Sí, un público maravilloso. Falábamos de moda, falábache de moda e teño unha sorpresa para ti. Porque levan unhas semanas coleando por aí falando de moda e hoxe xeches que me arrisqueime aquí con esta camisa de cadros. Levase moitísimo, Levase moito o que é o cadro escocés. Sí. Vas ben. En Escocia levase pero unha cousa que é unha barbaridade. Esta semana, a semana anterior, xa leva unha semana, que vimos a Messi, temos aí unha foto nunha entrega de premios. Hoxe temos o placer e a honra de ter en Tourilandia o diseñador do traxe que leva o Messi á gala do Balón de Ouro. Aquí está! Do traxe de Messi? Sí, ele é o... Ti eres o diseñador? Sí, fun eu. Estás seguro de que eres o diseñador? Sí, fun eu. Oche dicir unha cousa sobre o traxe. Espéralo. Home, no, sobre modas... Vinde aquí! Dios, Alba, non te envenenes, sobre modas... opinión, ¿no? Porque xa din para gusto nin xa... Alba, por favor, vale. Vale, gracias, chavales. Xa... No, xa sei que no. Veña, gracias. Veña, gracias. Gracias. Moitas gracias. Para a próxima, para que sepas, a ver con quen estás Alba, ven. Está ben que yo digades, a verdad... No, a ver, xa está. A verdad que hai nenos vendo o programa, rapaces, sempre vou expresar as vosas opinións. ¡Picada! Ben, vale. Estás millor xa? Estás millor? Sí, xa morreu. Sos unos auténticos... Que te cales. Xa digo, para gustos cores, nenos. Nunca peguedes, vale? Temos ya... Estás relaxada? Quedache a gusto. É que o da moda é importante para Alba. Por eso van tan ben vestidos os nosos convidados de hoxe. Touriñán Quen está está na hoxe? sala VIP. Yadira e Hugo, que ademais de cantar... Arrincamos xa con Tourilandia. E as touriños? Adiante. Ben, boa noite. Boa noite. Amigos que nos ven dende as vosas casas, comezamos cunha noticia de impacto que a min a verdad que me deixou o corpo estremecéndome. Adiante, compañera. Unha loura atraca unha tenda sen pasamontañas e as testemunhas non puideron describila porque o tamaño do escote que levaba non lles permitiu mirarlle os ollos. Aí temos a noticia, temos as imaxes do suceso, pero antes de mostrarlas quero advertirlles que da súa natureza pode ser impactante e neumática. Dirás traumática. No, quero decir neumática tamén. Ben, esta é a imaxe, vémola. Claro, Touri, ti sempre tan altruista. Ben, afortunadamente as imaxes de vixilancia permitiron á policía facer un retrato robot da cara sospeitosa. Iso sí, despois de pasar soamente 15 horas mirando para a foto, deron feito un retrato robot. Pareceme poucas horas, xa o digo. Para combater estas sucias artimañas, os comerciantes decidiron loitar cas mesmas armas que os ladróns. Imos agora co reporte meteorolóxico. Moi boas noites, Tempiñán. Que tempo fará o venres? Pero, a ver, agora nos poderías explicar que mostra a pantalla meteorolóxica? Que o 3 de ouros. Pero vostede... O 3 de ouros. Pero vostede non ten un panel destes modernos que se ven as cousas en movimento. De todos os xeitos pareceme un pouco exagerado porque isto a Pemán non lle pasa, por exemplo. 4 homes asaltan en paracaídas dende o bar dun rañaceos para non pagar a conta. Foi en Australia onde 4 homes con mochilas pediron de xantar e varias roldas de bebida e logo saltaron o baleiro desde o piso 55. Sen embargo, reporteiros desta canle puideron descubrir a identidade do saltador. Trátase nin máis nin menos que do famoso axente segredo James Bond.
Un aplauso, por favor. Aí o ven. Ven con dúas rapazas. Moi boa, señor Bon. Moi boas, ao servicio da súa majestade. Que tal? Son Bon, James... Presentador, presentador. Ben, vamos á materia entón. Si que foi vostede o que saltou do edificio para non pagar a conta. Isto dalle un novo xiro á súa última película Skyfall, Caer dende o ceo. Por que o fixo? Vedes a estas rapazas? Claro. Sí. Son rapaces. Isto escribiron os guionistas, Ben, haberá cousas que non cambian nunca. Digo eu, dicíalle que haberá cousas que non cambian nunca como o que a súa bebida preferida, non? Ese martini con vodka axitado pero non revolto. Pola falta de cartos realizou o primeiro simpaéreo. Pois que non os saiban os de Ryanair, que senón nos quitan os paracaídas, por si acaso, Ten que ter cuidado. Bueno, señor Bon, hai un tema delicado que quería sacarlle. Hai uns días a CIA desvelou que os axentes levaban un kit no recto, vaya, no cu, por se os atrapaban. É como un supostorio, non? Ese kit incluía limas, serras, mesmo un taladro eléctrico. Ensaio da... Sí. Eu agora... Dígolle unha cousa. O que ten é Eu agora é que xa non saio da... Forzar unha cárcere inimiga, non? Non, isto fas panca pa meter isto dentro do cu. Se non... Claro, non. Estou collendo algo de medo, entón, cábase noso tempo, moitas grazas por falar con nosco, e amosnos todo o que leva dentro un superheroe. Ben, Alba, esta noite, a semana que ven máis, non? Xa saben que nos poden seguir en taurilandia.com e nas nosas redes sociais, Twitter e Facebook. Pois ata a semana que ven, moitas gracias por estar aí. Atentos, compañeros, temos unha... Sí, unha cliente desde a Fonsagrada, da Roda. Estamos dentro en 3, 2, 1... No, un momento, por favor, dádeme prioridade que teño un... Chavala, Mari Carmen, a ver, infórmame, como imos? Na sección de galego levamos descargados 224 xirareis como a Roda do Muiño, 60 discografías completas dos diplomáticos de Monte Alto e politonos do Depor e do Celta a barrer. Do Depor e do Celta, e co fútbol sempre unha inauguración perfecta, así me gusta, está indo todo sin ningún incidente, sí. No, ese botón rojo no. No, pero non Que pasou? Que pasa? Non sei. Mari Carmen, por favor, informe de danos. É Que que non pasou? sei o que pasou, pero caeuse a instalación e non podemos servirlle música aos clientes. Como non podemos? Non din. Pero que desastre este, como que non podemos servirlle músicos? O día da inauguración, claro, tiña que ser hoxe, non outro día. Atención, unha clienta está pedindo a Juan e Junior. Juan e Junior, merda, a nosa ruína. Juan e Junior. E hoxe, dende Taurilandia, queremos rendirlle unha pequena homenaxe a toda esa xente que fai unha labor básica para nós. É verdad, toda a xente que das cafeterías, dos bares, discotecas, pubs, toda esa xente que non nos deixa morrer deshidratados. Moitas grazas. Non exactamente esa xente, non. Bueno, a outra xente, a das locales con luces de neón. Falo de, non por min, falo por xente do equipo. Estamos moi agradecidos a toda esa xente que nos locales onde se fai ese café tan rico, bueno, fan moitas máis cousas, grazas, eu falo de oídas, eu nunca pisei un, pero moitas grazas porque é unha labor... Estaste a meter nun xardín, non estamos falando deso, falamos de Tampouco xente que vela pola nosa seguridade, concretamente, pois un grupo, os membros de Protección Civil, que non... Aplauso para a xente de Protección Civil.
de todos os concellos, de toda... Pero concretamente, 3 membros dese corpo que nos levan acompañando moitísimos programas. Hoxe temos o luxo, o privilexio de ter a un deles aquí en Tourilandia. Forte aplauso para Fandiño! Tens que perdonar que te quería dar 3 besos. Estive emigrado en Suiza e alá temos costumbre de... Vou me poñer máis cerca aquí de ti. Claro que No, sí. pero ocupe o seu acento, que vai a estar máis cómodo. Sí. Estamos moi contentos de que nos visite, señor Fandiño. Para nós é unha honra que este aquí. Grazas. É un placer e un orgullo ter un membro do corpo. Más orgullo sería tener 4 membros, por ejemplo. Non só ter un, porque se tes un, serías como un elefante. Curioso mora a mirar-te. Ben, aínda tendo en conta que son moi necesarios, digamos que o destacamento formado por Chani, Silveira e vostede Fandiño, pois son un pouco, como diría, Tou, polémicos, non? Sí, non sei. Polémicos. Pero eso por qué? Por Sí. qué? Polémicos de qué, ó? Non me digas. Que son faladorías. Eso, escoita unha cousa. Albalajo. É Albalajo, non? Bonito nombre, justo de moito. Teño miña sobrinha Mari Carmen, chámase como a ti. Pois, faladorías. Entón igual son faladurías tamén que hai informacións que din que o teñen ben... Incómodos tus sofás, Digo que hai información confidencial que di que o teñen visto beber a vostede ás 9 da mañá cerveza. Como vos lo conto, chicos, de verdad, Eu ás 10:30 non probo unha cerveza. Ante paso nun sol e sombra porque agora casiada. Despois, tómoche a hora da comida. Se algún día morre, que non o incineren, porque vai botar ardendo 3 anos. Ben, está vostede aquí a cuadrilla, Chani, que non é un, bueno, que non é un pouco ben, xa me entende, non? Eso por que o dixo? Eso a que ven, que quere falar mal del? Bueno, non ven a tranquilo, conta, tranquilo, Non sei, Fandiño. eu viñen aquí a falar ben de nós. Non se preocupe, tranquilo, Tou. sei Imos porque- ver unhas imaxes de Chani e aclarámoslo. Pero que ten, Chani, que sacastes? Como vemos, como la vida misma foi estas imágenes. Esto, non sei se debería contar aquí, pero bueno, Chani, pues... Deberías, eu creo que deberías. Fumi e ele estaba as súas cousas e escoitou na casa, pois son 35 personas na súa casa. Ele escoitou o fume porque Deu alguén, estaba non? despierto, sabe? sí? Salió nos telediarios. Chani. Chani. Cando... De Chani cando era pequeno, Sí. cando era A un ver. neno... Un héroe, sobre todo moi sincero. Moi sincero e moi limpo, que antes de avisar limpou o cuerno, A verdade é que eu a Chani tamén lle teño cariño. Sí, Que o que non podo Chaval, soportar, que non hai por onde collelo, é Silveira, A Silveira é parvo perdido. Silveira é parvo. É verdad, No, é a verdad. Home, non será para tanto, non? É Sí, pa ta- home, pero ti non o bueno, ves, Touriñán. É pa tanto. É tan parvo que vai un concurso de parvos e perde por parvo. Pois que Despois eu estivera creo- aquí, eu se creo- estivera aquí, pois criticábamosle. Eu Ah, non que é por merda, merda. Non é por defender a Silveira, pero creo que é un tipo que ten mala sorte. Home, mala sorte Touriñán, non ten. quen que o coñeceras, Mala sorte non ten que el fixo as pruebas. Eu non me explico como puido entrar, moi malos tiñan El que ser o estivo el resto. fixo a que instrucción en Valladolid. Civil. Votaron para os outros, ti fíjate, cos que... Agora entendo que colleran a Silveira. Con esta competencia, Silveira, algo terá bo, non? Silveira, o que... agora xa empezo a dubidar cal dos dous toma máis sol e sombra, Con respeto, que o Bueno, chaval este é un eso profesional. é unha cousa, son cousas que pa... Te quede perdonar, disculpa un segundo. A ver, home, que estamos un plato de Esto televisión. non chámame pode facer eso. Sí, Fandiño. nada, sí, xa estou donde me mandou vostede estar. Sí, na televisión de Galicia, ¿no? Fandiño. Vaya por Dios, pues claro, non era na televisión de Galicia, era na revisión da tía Alicia. Bueno, pues, venga, pues, xa vou, Pola porta, vai. xa vou ahora. Nada, venga, un beso, chao, beso.
Pois nos viaxamos ao escenario de Tourilandia, Alba. Sí, necesitamos un pouco de música con Hugo e Yadira en un nuevo universo.